Ás veces, cando estreo unhas luvas ou uns calcetíns, como estes, pregúntome se durarán xuntos para sempre. Pouco saben eles que naceron para abrigar un único corpo. Tamén os cristiáns foron chamados a formar a única igrexa soñada por Xesús. Non se trata de eficacia, senón de familia. Non é por aforrar custes como a suposta reunificación. O problema reside en que un fogar dividido convírtese en lugar frío e distante, onde cada quen vai ao seu. Non molestamos, vale, pero desaproveitamos unha riqueza. Deus ámanos na diversidade. A nosa fe sábeo. Protestantes, ortodoxos ou católicos, como galegos e asturianos, primos hermanos, como o Bierzo con Galicia, veciños de boa delicia, ou como Galicia con Portugal, nunca se levaron mal. Xesús mostrou que o seu amor polo Pai e polo Espírito Santo non ten fisuras. Os fillos pequenos de Deus non podemos separarnos. Eu ben sei que por máis que barrenemos será humanamente imposible a reconciliación e o levarse ben, pero Deus sí que pode facelo. Como eses pais que conseguen que os fillos se dean a man despois de tirarse polos pelos. En Europa a fe colleu a gripe e meteuse en cama con depresión. En outros rincóns do planeta os radicalismos terroristas van de mali en peor. Precisamos sentidiño o de Xesús, sen divisións, e como diría un paisano, non cales dándome a razón. O cal quere dicir, a unidade non se chega cedendo, renunciando aos principios. Chégase investigando xuntos a verdade. E se en algo se ofendeu, pois pedindo perdón tamén. Na igrexa, como no matrimonio, o que uniu Deus, que non nos separe o home.